Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, benvidos a este domingo 28 de fevereiro. Xa se termina un mes máis. Xa un mes máis. Bueno, xa van 4. Ana, hoxe temos media hora menos de programa, hasta as 9:30. Lamentablemente, sí. Vamos a intentar aproveitalo ben. Empezamos. No Patrimonio Histórico de Galicia en América hai dúas referencias obrigadas. A derradeira lección do mestre, o óleo que Castelao doou á colectividade galega de Bos Aires en 1945, recreación da estampa número 6 da Galicia Mártir, realizada en memoria de Alexandre Bóveda e amorosamente custodiada nos salóns nobres do Centro Galicia, e a Santiña, a impresionante escultura de Francisco Asorei, que algunha vez tivemos ocasión de comentar nestas mareas. Foi unha das primeiras experiencias ás que me levou o vello Manuel Meilán cando por primeira vez viaxei a Montevideo en 1989. A figura presidía a entrada dos salóns nobres da Casa de Galicia. Un e outra, o óleo de Castelao e a escultura de Asorei, viaxaron a Galicia en 2019-2020 na exposición que comisariou Manuel Gago para a Xunta de Galicia. Galicia, un retrato no mundo, na Cidade da Cultura. Hoxe, as dúas están outra vez na outra beira do océano, na Galicia de alén mar, que é onde, na miña opinión, deben estar. A Real Academia de Belas Artes, que dende o ano 2015 celebra o Día das Artes Galegas, elixiu este ano a figura e a obra de Francisco Asorei. No Paseo da Calzada, en Cambados, patria primeira do escultor, pode visitarse unha exposición biográfica con textos de Felipe Senén e fotografías de Xurxo Lobato, homenaxe itinerante a un dos grandes artistas plásticos da Galicia contemporánea, soterrado no Panteón de Galegos Ilustres, en Bonaval, xunto a Rosalía de Castro, Domingo Fontán, Alfredo Brañas, Ramón Cabanillas e Castelao. A figura de Asorei merece atención.
Malia a súa popularidade, pois no seu tempo foi un autor celebrado e a súa obra empezaba a espertar interese alén das nosas fronteiras, a súa lealdade ao país e as circunstancias históricas que lle tocou vivir encerrárono nun circuito case doméstico de supervivencia que limitou a súa proxección. Repito, malia ter unha obra pública extraordinariamente importante que temos diante dos ollos e moitos non o saben identificar. Velaí o monumento a San Francisco en Santiago de Compostela, por exemplo, o monumento dedicado a Curros Enríquez nos xardíns de Méndez Núñez na Coruña, o monumento ao aviador Loriga en Lalín, o monumento a Ramón Cabanillas en Cambados, o dedicado a Ramón María Aller tamén en Lalín, o monumento a García Barbón en Vigo, o de Manolo Quiroga en Pontevedra. Pasamos todos os días por diante deles e non os recoñecemos. E varios traballos funerarios nos cemiterios de Galicia e Bos Aires, entre eles o altar do Panteón do Centro Galego na Chacarita. A carón da miña casa, no lugar do Tremo, en Brión, hai un busto de bronce dedicado a Vicente Ramos, emigrante benfeitor do Concello, obra de Francisco Asorei. Case ninguén identifica o seu autor, pero alí está, no rueiro de San Ramón, a carón do vello balneario, xusto no campo das festas. A terra é xa irrecoñecible nos habitantes das vilas e ciudades. Galicia non está nas voces dos mandós, dos caciquiños, caciques, cacicós, nin nos importados modales dos máis finos socios de anacrónicos casinos, nin nos medios de comunicación social, nin na xerarquía civil ou na eclesial, nin nos campos de fútbol masivos e gregarios, nin nos chamados probos funcionarios, nin nos pseudocultos raposos e alleados que por aí adiante andan ciscados. Galicia está viva nas xentes populares, nas aldeas, nas tabernas, nos bares, nas estadas, nos peiraus e nas romaxes, nas ledicias, nas frustracións e nas aldraxes. Compre falar coa rede, co tractor e co arado, co que vive na terra, co que está emigrado, pra saber que vivimos e aínda non morremos. Hai que entender os ventos, os martelos e os remos, a lama e a prodeza, a loita contra a vida, a nosa fala nai, negada e mal ferida. Temos que baixar o pozo da nosa propia dor e facer unha patria de esperanza e amor. Amigos, o noso editorial de hoxe foi sacado dun artículo de opinión publicado na Voz de Galicia que firma Víctor Freixanes, que é o presidente da Real Academia Galega, como memoria de Francisco Asorei. Queda pois dito, estamos intentando ter contacto con Galicia para traer a entrevista de hoxe que forma parte desta media hora que vamos a ter hoxe de radio aquí en Sempre en Galicia. Anda por aí Ana buscando atopar, pero creo que xa estamos en contacto con Galicia. É un home comprometido dende sempre co noso Patronato da Cultura Galega. No mes de xullo pasado, co gallo do Día da Patria Galega, dou unha estupenda charla sobre o que somos, o noso papel no mundo e sobre todo que é o que queremos.
Estamos a falar con Carlos Xexirei Paredes, licenciado en Historia, doctor en Historia de América pola Universidade Complutense de Madrid, autor de 3 tomos sobre a historia de América e varios textos, varios libros referidos a Sudamérica como unha historia de Brasil. Pero ademais, no que nos toca a nós, é autor desa entrañable biografía do diputado coruñés Alfredo Somoza, figura especial do galeguismo. Carlos Xexirei, benvidos unha vez máis a esta audición túa. Moitas grazas, Toni, moitas grazas. O pasado día 19, na Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, diches unha charla titulada Contexto histórico do comercio esclavista hispano-cubano. Contanos un pouquiño. Ben, primeiro que o acto tuvo unha asistencia moi numerosa, de feito o salón estaba cheo, cousa que me sorprendeu bastante, porque a este tipo de actividades o público non acude, digamos, en masa, ni moito menos, pero por algunha razón que descoñezo, aquelo estaba cheo. E a verdade é que houve unha gran participación, e logo, pois, está o tema en sí mesmo, porque é unha cuestión relativamente descoñecida, é dicir, cando se fala de escravitude española en Cuba, pois falamos do número de escravos, en que traballaban, pero digamos que o marco político que configura unha situación que é completamente extraordinaria, excepcional, xunto coa de Brasil, en donde a escravitude prolóngase durante decenios moito máis alá do que acontece nos demais países europeos ou iberoamericanos, pois eso é menos coñecido. Entonces, por que habría que preguntarse, ou hai que preguntarse, por que a escravitude en España dura hasta 1886 e en Brasil hasta 1888. É dicir, prácticamente xa estamos no final do século XIX. Entonces, conservar unha institución que a identificamos como propia da antigüedade ou propia da época da conquista da América ou así, rongala tanto tempo, exixe algunhas respostas para entender o fenómeno, claro. Claro que sí. Miguel Barné ten dito que a esclavitud en Cuba tuvo moito que ver co paso coa guerra de Cuba. Esos indianos que plantaban as cañas de azúcar, non? Sí. Contanos un pouquiño. Bueno, a cuestión está no seguinte. Hasta o século XVIII, Cuba era un territorio relativamente marginal no Imperio Español. É dicir, que non tiña o peso económico que podía ter México naquel momento como primer produtor mundial de prata, ou que podía ter Perú ou Bolivia, que tamén tiñan... Bolivia non se chamaba Bolivia entonces, era o Alto Perú, ou tamén o territorio da Audiencia de Charcas, pois tamén era o maior productor mundial de prata, polo menos hasta o século XVII. Entonces, o peso económico que tiña estos territorios non o tiña Cuba. Cuba tiña un centro industrial na Habana moi importante, do que se fala pouco, porque constituíra un centro de reparación e construcción naval, que se convirte no máis importante de América e que é perfectamente comparable ao que podía haber en España naquele momento, e non somente é comparable, que ademais era moi competitivo, porque as materias primas tiñan asperto, e entonces resultaba moito máis barato que construir en España. De feito, Ferrol, que era o gran centro constructivo naval da época da Ilustración en España, construía barcos un 30% máis caros do que construía Habana. Entonces, eso era a razón de por que Habana pues, se tiña virado progresivamente nun centro de construcción naval de primeirísima liña. Carlos, que papel xogaban aí os galegos? Bueno, aí non moito, porque a emigración galega a Cuba non é moi importante. De feito, ni siquiera a emigración española. É dicir, a emigración española en conxunto a Cuba non comeza a ser importante hasta despois das guerras de independencia en Hispanoamérica, cando unha parte dos propietarios e do capital sale dos países que se teñen independizado e se dirixe non a España, senón a Cuba, porque Cuba, dende mediados do século XVIII, aí reanudo de novo o que estaba
preguntando antes, comeza a cobrar unha crecente importancia como produtor de azúcar hasta convertirse a fins do século XVIII xa no primeiro produtor mundial. E isto debíase a dúas razóns. En primeiro lugar, a independencia de Haití, a revolución dos escravos negros que tiña arrasado a illa, Haití ou a la española, ou Saint-Domingue, como chaman os franceses, pois era o principal produtor mundial de azúcar. Pero con todos os conflitos derivados da Revolución Francesa, a produción arruinas. E entonces parte dos produtores emigran a Cuba, incluso os bando escravos. E aí comeza a desenvolverse un comercio cada vez máis activo, porque ademais levar azúcar desde Cuba hasta Europa era máis barato que leválo desde Brasil, por unha razón fundamental, porque a distancia era menor. Entonces os costes de traslado eran menores e en consecuencia o azúcar cubano era moi competitivo. Pero había outro factor máis importante todavía, e era que o principal mercado consumidor de azúcar cubano non era Europa, era en Estados Unidos. E Estados Unidos estaba al lado. Entonces o azúcar cubano era baratísimo, non tiña competencia ninguna. E de aí que a economía cubana a fins do século XVIII vai evolucionando progresivamente a unha economía de base agraria e de produción de azúcar, pero a cuestión era outra cara da moneda, en que a produción de azúcar, as plantacións, ese sistema de plantación exixía man de obra esclava. E entonces eso é a razón de por que comeza a importación masiva de esclavos africanos a traballar nos campos de azúcar de Cuba. O sea que, en definitiva, era todo un negocio, un comercio con esa xente de Angola, de Mozambique, do Congo, non? Absoluto, era un negocio tremendo, un negocio, ademais, interviñan empresas negreiras, que aí sí que os galegos teñen algo que decir, porque algúns dos que se dedicaban a este comercio eran galegos. E, ademais, existían vinculacións xa... ao longo de todo o século XIX existe unha vinculación entre o comercio negreiro que aparentemente era ilegal porque estaba prohibido incluso por tratados internacionais, pero que seguía funcionando igual. Entonces, ese comercio negreiro era protagonizado por aventureiros que podían chegar a Cuba, como se podían contar casos, cunha man diante e outra atrás, e que en poucos anos se acababan convertindo en multimillonarios. E esta xente non somente negociaba no seu nome, sino que negociaba en nome de outros. Por exemplo, xente vinculada ás familias aristocráticas, incluso a familia real española, que non podían dar o nome, porque, claro, unha vergonza aparecer vinculado ao comercio escravista. Sin embargo, participaba mediante participacións accionariais en empresas dese tipo e levaban grandes beneficios. Entonces, estos actuaban como representantes destas familias nobiliarias españolas, familias de aristocracia, e tamén de membros da familia real, por exemplo, o marido de Isabel II. Entonces, esta xente participaba no negocio e cobraba unha porcentaxe polos beneficios obtidos. Entonces, o negocio era completo, o que ademais, claro, gozaba da bendición das autoridades. Os capitáns xerais miraban para outro lado. Cando non eran os propios capitáns xerais en Cuba os que participaban directamente no negocio da trata de escravos. Entonces, como ves, o asunto estaba moi enredado. E, digamos que no último tercio do século XIX, pois hai unha vinculación crecente da burguesía urbana, da alta burguesía catalana, fundamentalmente, no negocio da escravitude. Pero esta burguesía catalana, a súa vez, tiña parentesco coa burguesía galega. E hai un caso concreto que che podo contar, que son os Pérez Sanz, os Pérez Sanz de Santiago, que son a familia que funda o Banco de Olimpio Pérez. Eso é un fillo desa familia, unha filla, desa familia casa con un fillo da familia Güell. E a familia Güell de Barcelona era unha das familias máis emblemáticas do comercio de esclavos. E entonces había unha vinculación a través de parentesco dunha rede familiar de inversión de diñeiro entre empresas galegas e empresas catalanas. En 1863 dáse a famosa proclamación de emancipación. Pero que pasa no Río da Prata? Que pasa no Río da Prata? Bueno, en Bos Aires o tema da escravitude en Argentina e en Uruguai era moi pouco importante. Porque, en realidade, o Imperio Español, durante a existencia do Imperio, non é un importador masivo de escravos, de man de obra escrava, porque a man de obra escrava, fundamentalmente, digamos, na importación en masa, vai destinado ao sistema de plantación. Pero o sistema de plantación no Imperio Español estaba pouco desenvolvido, o que se traballaba en as minas, que era o elemento fundamental da economía.
Entonces o tipo de escravo que chegaba a América, e en concreto o Río da Prata, tanto a beira oriental como a beira occidental, é dicir, tanto Uruguai como a Buenos Aires e Argentina, era escravo doméstico. Entonces o escravo doméstico pois chegaba en un número moi pequeno, porque ti non necesitabas máis de 4, 5, 6 criados na casa, non necesitabas 300 traballadores. E entonces eso reduce o problema e en consecuencia é de fácil solución. Por eso os países americanos despois da independencia puderon liberar a escravitude, puderon acabar coa escravitude en tempos rápidos, relativamente. É dicir, entre 1830 e 1840 a escravitude prácticamente desaparece de toda a América hispana. En cambio, en Brasil non. Por qué? Porque en Brasil o sistema de plantación sí estaba moi desenvolvido, no nordeste sobre todo pola produción de azúcar, e entonces aí se necesitaba man de obra escrava. Tanto era así que, como se decía en Brasil naquela época, sin escravo non hai Brasil. É dicir, que o escravo era a base para que existira o país. Se desaparecían os escravos, desaparecía Brasil tamén. Para ter unha idea de o que era isto, no momento da independencia, en 1822, dos 3 millóns aproximadamente de habitantes que tiña Brasil, 1.600.000 eran negros ou mulatos, escravos ou libertos. É dicir, eran máis que brancos. Claro. Entonces, en Brasil sí representaba un problema moi serio, porque era a mitad da población, e os grandes propietarios de escravos sempre tiñan diante a amenaza do que tiña ocurrido en Haití. É dicir, sempre estaban atemorizados por unha sublevación de escravos. Carlos, comentabas ao principio que se extrañou moitísimo a xente que asistiu a esa charla túa. Terá un pouco que ver eso co pouco que se estudia ou co pouco que conocemento que hai deste tema? Non ten que ver con que as boas costumbres estánse perdendo. É dicir, que o que na miña xuventude na túa, pois, cando se organizaba a conferencia, salíamos pola ventana casi da cantidad de xente que había, cando se presentaba un libro, cousas polo estilo, agora non vai ninguén. Mira, eu estuve uns días antes da miña conferencia na presentación dun libro, e había na mesa 5 personas, que era o presentador, bueno, mellor dito, a autora do libro, e 4 personas máis. E escoitando estábamos 2. Entonces, imagínate, decir, cando quitan a foto para o periódico, quitan ya a mesa, porque por lo menos había 5 personas. Entonces, digamos que no, hai tal oferta de actividades que ese tipo de cousas non atrae moito. Pero por algunha razón que descoñezo, pois aquí estaba a tope. É dicir, salían pola porta directamente, non sei se ser, podía enviar fotos de como foi o acto, porque realmente estaba cheo de xente, e sobre todo hubo moita participación, hasta o punto de que o moderador tuvo que acabar co tema pouco menos que xa así dicindo acabou xa de punto, porque senón non salíamos dali nin ás 12 da noite da cantidad de preguntas que había. Claro que sí. O domingo pasado estuvo con nós Felipe Senén, un gran historiador, un home estupendo, non? Sí, arqueólogo. El díxonos que estaba salindo unha boa camada de historiadores e antropólogos galegos. Crees, coincides con el? Sí, o que ocorre é que aquí hai un defecto de base, e é que estamos formando xeracións de historiadores que se centran fundamentalmente, o cal é entendible, porque é onde teñen as fontes máis próximas de investigación, no campo de Galicia. Entonces, temos moitos historiadores que estudian a historia de Galicia e que constituyen un prometedor futuro en canto ao desenvolvemento dos estudios de historia de Galicia. Pero non temos tantos historiadores que estudien outra cousa, é dicir, que estudien máis alá do Padornelo. E entonces a cuestión está en que se ti desvinculas a historia de Galicia do resto da historia, da historia de España e da historia do mundo, pois acabas por non entender algunhas cousas. Por exemplo, fíxate que te acabo de decir antes, da vinculación entre capital galego e capital catalán na cuestión do comercio esclavista. Eso non é un problema de historia de Galicia, é un problema moito máis amplio, é un problema de historia de España e de historia de Cuba. Entonces, se ti desvinculas a historia de Galicia o contexto, entonces acabas por entender pouco, ou por facer interpretacións excesivamente localistas. E a historia toda, a de Galicia e a da China, é igual, é unha historia conectada, é dicir, non existe a historia do mundo de ningún país que sea unha historia completamente aillada do que hai ao rededor.
Todas as historias están conectadas. Entón, si tens que entender a conexión, se non dificilmente podes entender a historia. E iso é o problema fundamental que eu vexo na orientación dos novos historiadores. Carlos, foi un placer falar contigo hoxe aquí en Sempre en Galicia. Volveremos a molestarte en calquer momento porque dá gusto escutar todas estas historias que teñen que ver con América e con Galicia. Moitísimas gracias. A vos, hasta logo, unha aperta, chao. Un abrazo grande. Chao. Aldea de Caramales, aldea que todo tiene. Aldea de Caramales, aldea que todo tiene. Boas Natal, boas peras, e boas mozas tamén, e boas mozas tamén, ai la lelo, ai la la la. Dame Carmela, o pico pequeno, non xo do queiriño, teño temedo, si non podas Carmela xa non te quero. Carmela pegou un chimpo na carballera da baixo. Carmela pegou un chimpo na carballera da baixo. Porque le picaba un toxo que levaba no refaixo, que levaba no refaixo. Ai la lelo, ai la la la. Dame Carmela, un pico pequeno, non xo dou queiriño, teño medo, si non podas Carmela xa non te quero. Temos mariñeros tamén os ten Estribela. Marín temos mariñeros tamén os ten Estribela. Que traen cantiños dos homes as mozas de Pontevedra, as mozas de Pontevedra. Ai la lelo, ai la la la. Dame Carmela, un pico pequeno, non xo queiriño, teño medo, si non podas Carmela xa non te quero. Bueno, vamos agora ca información que temos aquí para... Sí, brevemente daremos o que son as novas en primeiro termo da colectividade, porque hai unha actividade que vai ter lugar o vindeiro martes 7 de maio, ás 5:30 da tarde, 17:30 horas en Tala, no Centro Cultural Gallego Uruguayo de El Tala. Vaise presentar o libro El recado de Aparicio Saravia, que do autor un antropólogo, Schubert Flores, e que se fai esta actividade como en conmemoración do nacemento de El Viejo Pancho. Vai ser no Centro Cultural Gallego Uruguayo. Isto vai ser entón o 7 de maio ás 5:30 da tarde. Patronato? E as novas do patronato. En primeiro termo, lembrade que o xantar aniversario neste ano o patronato cumple 60 anos. O xantar do 60 aniversario vai ser o día 8 de xuño ás 12:30 horas, un xantar a mediodía, por suposto. Sí, que xa podedes chamar a Teresa, reservar o ticket ou pasar polo patronato a partir das 3 da tarde, que está aberto. O teléfono do patronato é 2908 0673. Tamén temos que dicir que temos a actividade de contacontos o día 3 de maio ás 19 horas. O día 3 é o vindeiro venres, esta semana. O próximo venres, entón, ás 7 da tarde, unha actividade que leva por título "E que oficio le pondremos?". E que oficio le pondremos? Porque ten que ver cos oficios, non somente... Haberá moita cousa. En primeiro termo, varios dos integrantes do Obradoiro de Contacontos falarán de distintos oficios, pero non en forma allea, senón como
parte das súas vidas porque son oficios que foron levados adiante pola súa familia, ao pai ou a nai. Polos seus ascendentes. Sí, entón vai ser relatado de outra maneira, verdade? A primeira parte da actividade ten que ver cos oficios e logo a segunda parte ten que ver cos contos, Claro. como sempre. Preciosos contos. Bueno. Unha actividade que sempre leva moita xente, invitamos a todos entón Ás 7 da tarde. ás 7 da tarde o vindeiro venres 3 de maio no patronato a actividade e que oficio le pondremos. Claro. Bueno, temos que irnos. Xa está aquí a xente para o partido de fútbol entre Miramar e Danubio. Dentro un pouquiño empeza xa o deporte aquí en CX12 de Radio Oriental. Que pasen moi ben. Volvemos o domingo ás 9 da mañá xa con unha horiña, Esperemos que sexa unha hora. Esperemos que sexa a cousa xa está, que bueno. Sí, xa está que queima. Bueno, hasta o domingo que ven, tamén pa ti, Ana. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas, saúde e terra. Este país tan chico pero grande de cora.